Contra vento e marea, centos de veciños xuntáronse ao pé do Castelo de Maceda para acompañar a canteira do seu entroido. A Baixada da Amareliña, organizada pola AMPA do CEIP de Maceda, é a cita na que os máis novos do municipio se fan coa vila para demostrar que o futuro ven pisando forte. Cara ás 6 da tarde, a chuvia e o vento facían forza, pero a vontade dos presentes era máis forte aínda. Co encendido dos primeiros fachós no alto do castelo anunciouse o comezo da baixada. Entre lume, a Amareliña fixo acto de presenza cargando contra os asistentes, que facían o posible para non acabar no chan. A beira do castelo tamén se atoparon varios carros, que, ao igual que o pasado sábado, baixaron polo medio de Maceda. Montados neles ían unha morea de cativos que semellaban desfrutar do protagonismo do momento, polo menos case todos. Amarela, ou amareliña neste caso, non se pode entender tampouco sen a fariña, que tamén fixo acto de presenza manchando a moitos, se non a todos os veciños. Unha das cousas que máis lle gusta a estes cativos é o son das chocas. Cun movimento idéntico ao dos felos, pés clavados no chan e movendo as cadeiras, os pequenos facíanas sonar ao unísono. Os cativos tamén puideron disfrutar dunha sesión de troula na que eles foron os protagonistas por conta de Dornan DJ, que se encargou de mover os esqueletos dos incansables pequenos que forman a canteira Maceda.